Pois todo preparado na nosa carreira cara ao bote e, por certo, se vos tamén queredes vir aquí e ter a oportunidade de gañar cartiños e de levar o bote que temos, escribídenos ao 618388087. Ese é o teléfono, poñedevos en contacto e igual acabades pois no alto do Platón, ese quinto chanzo, como está Víctor, nosa policía local de Ferrol. Nervios ou que? Poquiño. Tú tranquilo que podes con esa con máis, eres o mellor policía, da mellor unidade 5, que é a mellor de todas as que hai, con diferencia. Bon equipo de traballo. Pois a ver se tamén te loces porque o bote está fermoso, fermoso. Temos 15.200 euros de premio, aí están. Fermosa cifra que poden ir para Ferrol da man de Víctor sempre cando se xa quen de acertar as 5 preguntas que temos hoxe. 5 temas, imos coñecelos porque hoxe xogaremos con Exipto, arquitectura, bioloxía, capitais e siglas. 60 segundos por diante, cada acerto vale 100 euros, se consigues o pleno, levas o bote de 15.200 euros. Preparado, Víctor? Vamos. Pois veña, moita sorte. E tempo. Exipto. Que famosa raíña de Exipto viviu no século I a.C. e tivo unha relación con Xulio César e Marco Antonio? Cleopatra. É correcto. Arquitectura. Artista británico contemporáneo coñecido por unha serie de obras nas que conserva animais en formol. Paso. Non é correcto. Bioloxía. Quen é o pai da teoría da evolución? Darwin. É correcto. Capitais. Cal é a capital da República Eslovaca? Eslovaquia. Paso. Paramos o tempo, pois, e así darse unha pensadiña. Imos moi ben, Xa temos 2 acertadas. Fáltanos, iso sí, dar co artista británico que traballa con animais en formol, ten unha serie moi famosa na que conserva animais en formol. Pensa nesa, quédenos inda a de siglas, que veremos a continuación, e a das capitais, como pasaches, non a vas acertar, pensa cal pode ser a capital de Eslovaquia, a capital da República Eslovaca. Tenémolo claro? Vamos a intentar, Albert. Pois veña, 31 segundos por diante, fai bo uso deles, Víctor. Sorte, e seguimos. Tempo, non é correcto. Siglas no ámbito deportivo, que significan as siglas ATP? Asociación de Tenis Profesional. E non é correcto. Arquitectura, artista británico contemporáneo coñecido por unha serie de obras que se conserva animais en formol. Paramos o tempo, que nos quedan só 16 segundos e quero que o penses ben. 16 é o que nos queda. E faltanos 3. Na de siglas, non era correcto Asociación de Tenis Profesional. Penso que xa sei por qué. Pero non anduache igual moi lonxe. Dalle unha voltiña aí. Nas capitais temos que dar coa capital da República Eslovaca e en arquitectura temos un artista británico que conserva animais en formol. Nome e apelido. 3 preguntas, 3 temas, 16 segundos. Se non pasa, e vai o tema que queiras que teñas máis atinado, vale? Pois fai bo uso deles. Sorte, Víctor. E tempo, non é correcto. Capitais. Cal é a capital da República Eslovaca? Paso. Non é correcto. Siglas. No ámbito deportivo, que significan as siglas ATP? Asociación de Tenistas Profesionais. É correcto. Arquitectura. Artista británico contemporáneo coñecido por a serie de obras en formol. Non é correcto. Capitais. Tempo ata aquí. Ata aquí chegou o minuto final de Víctor. Moi ben xogado. E só nos faltaron esas 2 capitais. Era Bratislava, a capital de Eslovaquia, e o artista británico que conservaba animais en formol nunha serie era Damien Hirst. Así que 3 acertos que teñen o seu premio 300 euros que van para Ferrol. Para Víctor, e mañá aquí estaremos xogando por máis diñeiro, 15.300 euros. Vémonos, ata a festa.